Óscar Rodríguez Gutiérrez estudou Enxeñería de Camiños, Canais e Portos en Madrid, licenciándose en 1995. Aínda que naceu en Xixón, terra dos seus pais, desde moi pequeno veu a vivir a Galicia. Estudou a carreira porque lle gustaba ao seu pai, que había como unha boa e prestixiosa formación. E o seu pai sabía ben o que falaba, pois foi cofundador dunha gran empresa galega de tratamento de augas Espina e Delfín. Nada máis terminar a carreira, Óscar Rodríguez púxose a traballar na empresa do seu pai, tendo a desgraza de perdelo ao cabo de 2 anos. Iso obrigouno a tomar o control da compañía anticipadamente xunto á súa irmá maior, Rosa Blanca, coa que formou un tándem que, apoiado por un gran persoal, fixo crecer a empresa en España e levouna a expandirse fora das nosas fronteiras. Nas súas propias palabras, ser enxeñeiro de camiño supón saír da zona de confort e enfrentarse aos retos. Axúdalle a estructurar a mente e saber como enfocar os problemas. Faiche máis forte e resiliente. Hai poucas carreiras máis recomendables que a de enxeñeiro de camiños, mesmo se non vas a exercer profesionalmente como tal. Óscar Rodríguez é o conselleiro delegado de Espina e Delfín, unha empresa que é referencia no sector das obras hidráulicas e a xestión de servizos municipais de augas. Hoxe recibe a medalla ao Mérito Colexial de Galicia.